O PSDG-PSOE de Ourense ven de denunciar públicamente que a recente licitación para compra de 40 autobuses feita por parte do goberno municipal obedece a escuros intereses do alcalde Gonzalo Pérez Jácome coa complicidade do Partido Popular. Os socialistas defenden que se saque a licitación o Servizo de Transporte Urbano con informes dos técnicos municipais, con pliegos que inclúan a compra de vehículos en función das necesidades da cidade e en función do interese público, e critican que o capricho do alcalde deixará os veciños e veciñas dos barrios de Ourense, como Couto 21, a Ponte Mariña Mansa 16 Salvo, sen conexión directa co centro da cidade e con puntos claves como a residencia ou a estación de tren. Non existen informes técnicos municipais que digan como vai a ser a planificación do transporte urbano, nin as liñas, nin as frecuencias, ni como se vai a organizar, e xa queremos comprar autobuses. Entón, unha vez examinado o expediente tamén, coa falta de rigurosidade que nos acostuma a ter Jácome, o que observamos é que hai, unha vez máis, un informe demoledor da intervención municipal. Un informe que di que ese expediente se armou dunha maneira irregular, que agora mesmo esos 14 millóns de euros que costaría esa flota de autobuses non se poderían pagar por parte do Concello. Non se poderían pagar e suporía unha hipoteca para esta cidade e para as arcas públicas. Os socialistas levarán ao pleno deste venres unha moción para que a Corporación Municipal se manifeste na que exixen ao Goberno Municipal a posta en marcha da licitación urxente e completa do Servizo de Transporte Urbano Colectivo, que a nova proposta de liñas, frecuencias ou paradas deste servizo esencial para a cidadanía se faga en base a informes técnicos rigorosos e as necesidades dos veciños. Vamos a defender que a licitación sea completa e se inclúan aí, como quere toda a corporación, a flota, os informes técnicos que teñan unha previsión real, efectiva, que non responda ás ocurrencias dun alcalde, que non ten ningún criterio e, sobre todo, que neste caso, que debe paralizar esta licitación, porque non se pode asumir con cartos municipais a compra desos autobuses. Está advertido pola intervención municipal en dúas ocasións, esta licitación non pode sair adiante e vamos a ter que afrontar custes económicos por elo.